A Federación Galega de Pesca respalda a veda do salmón nos ríos galegos en 2026, unha medida que anunciaba a Xunta esta semana. Dende a Federación agardan que a prohibición dea resultados, xa que din que a situación desta especie é desastrosa. Os pescadores levaban anos notando a escaseza de salmón nos ríos galegos. Na campaña do ano pasado apenas se pescaron uns poucos exemplares. Moi poucas, no eu creo que só se pillaron dous, e foi os dous na parte galega. No Miño creo que non se pillou ningún, no Ulla tampouco, o Lérez está vedado, o Masma creo que non, ahora non recordo exactamente, pero foi o único onde se dou algunha captura. O descenso continuado das poboacións fixo que o salmón estea en perigo de desaparición. Ante este problema, a Consellería de Medio Ambiente decidiu vedar a pesca desta especie en todos os ríos galegos durante a próxima temporada. Desde a Federación Galega de Pesca din que a veda era necesaria. Agardan que dea resultados, aínda que dubidan que prohibir a pesca durante unha soa campaña sexa suficiente para recuperar a especie. Valorámosla moi positivamente. Ademais, agradecemos tamén a valentía da nosa administración en tomar esta medida, porque xa sabemos o impopular que é propoñer vedas. Un aniño, pois, o mellor é algo testimonial, pero, bueno, esperemos que se note un pouquiño o beneficio desta pequena parada e que, o mellor, se vesa que pode ser útil para protexer esta especie. A prohibición de pescar salmón é a principal novidade da temporada de pesca que comezará o 15 de marzo e rematará o 31 de xullo.